Escribir, que queres que se diga así aproximadamente? Sí. Supoño que terei agora mesmo aproximadamente, non sei, cerca de 60 ou 70. Non sei. Non os contei últimamente. Non están todos en forma de libro, non están todos editados. Hai moitos libros que están guardados. Sí. O sea, moita cousa escrita que non está editada. De todos os teus libros, cal deles prefires? Prefiro os libros, eu non teño un libro preferido, así decir, este libro prefiro os demais, porque, e vou vos tamén explicar por qué. Eu teño 3 fillas, sabedes o que son fillas? Sí. Os sodes fillas? Sí. Sí. Ben, pois, eu teño 3 fillas, e se me preguntades cal é a filla preferida túa, eu non sei decir cal é a miña filla preferida, entonces cando falo con elas, ás veces digolles, un bico moi grande para a miña filla preferida maior. Só teño unha. Un bico moi grande para a miña filla preferida máis nova, que só é unha. E un bico moi grande para a filla preferida do medio, que só teño unha. Afortunadamente só son 3. Se chegan a ser 4 me complica a historia, verdade? Porque a ver como diría eu entre a segunda e a terceira. Cos libros pasa unha cousa parecida. Cando me poño a escribir un libro, ese é o que máis me apetece nese momento escribir. E, por tanto, é o meu preferido. De todas maneiras, como os libros eu escribo por algo, non só polo feito de escribir, sino por algo máis, eu teño libros que están dedicados. Diche desde dedicatorios, verdade? E de entón, se teño que escoller algúns, escollería eses libros que están dedicados a certas persoas que son o máis valioso da miña vida. Entre eles están os que dediquei ás miñas fillas, claro. Non sei que teñades por aí o lápiz de Rosalía, non? Sí. Yo lo leí. Sí, creo que está recomendado. Sí, está allí. O lápiz de Rosalía, pues, por exemplo, escribino para a miña filla Rosalía cando ela era moi pequena ainda. O conto dos 7 medios escribino para a miña filla maior. Un día me estuvo moi pesada, así, durante unha temporada grande, pedíndome que lle escribira un libro de medo. Entón escribí un libro que se chama así, O conto dos 7 medios. Que non é un libro para poñer medo. Ten medos, pero non é para poñer medo, sino para tirar o medo. E a Bruxas en Coruxa escribiño para a miña filla máis nova, a máis pequena, que xa non é pequena. A miña filla máis nova vai facer agora 30 anos. ¿La mayor cuántos tiene? Os 7 máis. E hai outros 2 libros moi especiais que escribín eu pensando na miña historia cos meus pais. Porque un ten que agradecer os pais que ten, verdade? Que nos quixeron moito, nos queremos, a min quixeron moito. E hai un que le chaman o Merlo de Ferro. E eu dediquei eu pensando no meu pai. Escribino pensando no meu pai. Está aí. E hai outro que se chama A Merla de Trapo. Un merlo de ferro e unha merla de trapo foron voando desde un sitio hasta outro sitio porque se gustaban e empezaron a ter merlinos. O último merlino deses 2 merlos son eles. Qué bonito.